visto? A choupana. O conflito. Outra vez os de Lameiro. Agora quítanos a luz. Ti que sabes se foron os de Lameiro? E quen vai ser, Kevin? Son esa xente que xente mala que fan o mal por facer mal. Raza falsa. Entre as extremonías entre Lameiro e a choupana está que os de Lameiro rouben o cobre da corrente e a choupana quede sen luz. E claro, a cousa tómase mal. Foi cousa do Zamorano cos sobares de Lameiro. Se cadra, o mellor é ir falar e amañalo polas boas, dixo eu, non? Pero que mañana polas boas, nena, pero ti non te explicar de vintas nada, Milucho. O que hai que fazer é unha resposta, con mano dura, e punto de máis. Sempre podemos denuncialos. Pero denunciar, pero ahora que somos un país civilizado, que somos Suiza. Eu sigo dicindo que o mellor é tentar razoar. Pensei que iso ia ser cousa de Foucault. Estaba moi equivocado. Os ánimos estaban cada vez máis exaltados. Pero non ves que isto está traumatizando a nosa filla? Bueno, non será para tanto, muller. Anda que non. Cariño, non é certo que esta situación dos apagóns está che traumatizando. A min? Non, para nada. Ai non. Non. Ti queres salir hoxe? Sí. Ben, pregúntoche outra vez. Esta situación dos apagóns está che traumatizando? Moitísimo. E ademais, non teño cartos, pero se tivera 50 euros, ainda estaba máis en contra dos apagóns. E ademais? E ademais, metería moitas pestes de Lameiro e hasta convencería a todo o mundo. Moi ben. Pero teño os meus principios, Contra os apagóns! Laura non era a única. Non podemos perder ningún minuto, Hai que vingarse contra Lameiro. A ver, pero por que non o pensamos un momentiño, Foucault, por Non favor? hai nada que pensar, Milucho. Recordo o que dixo Confucio, xa hai máis de 2000 anos. Busquemos sempre a paz. Paz! Pero que é Confucio? Un suizo, deses. Confucio era chinés. Pero como vai ser chinés cun nome africano? Ademais, que fixo Confucio? Pola choupana, se pode saber, Estamos o que estamos ou non? A ver, escoita unha cosa, Foucault. Eu creo que Milucho desta vez a verdad que está no certo. O sea, creo que deberías deixar isto, deixar estas hostilidades. Kevin, xa está ben de atrocidades, Que non podo nin prender a luz do baño. Vou che dicir unha cosa. Levar 5 anos, 5 anos sin luz no baño. E teño que ir eu aí ás escuras sobre o baño. Vale, non sabía que eras un almanaque. Ahora, 5 anos levo, pero é un dereito meu a estar sen luz e non quero. Non teñen que vir eses a dicirme cando podo ter a luz ou non. O que fai falta é man dura, pero xa, vamos, man dura! Tiña que facer algo. Se hai alguén que non queira problemas é a xente que ten cartos. Que ben me viñeron eses apagóns. Os do seguro pagarme polas perdas. Que perdas? Ningunha. Pero eles que saben. Movín os meus fíos e conseguín que me declararan zona catastrófica. Por min que haxa apagóns todos os días. Esa era a miña. Dona Remedios podía impedir o ataque a Lameiro. Sabe que os da choupana queren atacar os de Lameiro? E logo? Pois polo tema dos apagóns. Eu xa lles dixen que había que tentar de razoar. Razoar? Sí. Eu penso que o que precisan antes de que se poñan a atacar é de alguén que os leve polo bo camiño. Alguén que lles infunda respecto. Alguén que infunda respecto. Respecto. Claro. E que os leve polo bo camiño. Entendo. Estou de acordo. Déixame falar con eles. Ben. Dona Remedios, cando quere, sabe ter delicadeza. Calquera podería dicirvos, imos atacalos xa e vingarnos inmediatamente. Eu non son ese tipo de persoa. Son momentos de reflexionar, de non buscar solucións inmediatas. Aí, así se fala, sí, señor. A vinganza inmediata non leva a nada. Imos pensar o grande. Imos perpetrar a nai de todas as vinganzas! Darlles onde máis lles doe, que saiban o que é sufrir de verdade!
son esa persoa que necesitades. Eu vou liderar este ataque. A por eles! Saiulle a vena revirada. Quen contaba? Porque mira que ten bo carácter e é boa persoa. Hoxe os de Lameiro van saber quen somos os da Choupana. Logo, vémonos aquí e acabamos de prepararnos. Traede todo o que vos faga falta para facer dano de verdade. Fala! Así se fala, dona Remedios! Así se fala! Pero ti non estabas a favor do diálogo, mira. Estaba equivocado, Kevin! Estaba moi equivocado, esta muller convenceume! Ti non oíches o ben que fala! Estaba moi equivocado! O de ser firme nas súas ideas e personalidade, iso nunca foi o punto forte de Milucho. Tiña que tentar buscar axuda na casa. Non sabedes a que está armando Dona Remedios? Sí que sabemos, sí. Anda Milucho chamando a todo o mundo. Está lanzadísima. E tenemos que facer algo, non? Sí, claro. Temos que estar do lado correcto da historia. Totalmente. Verdade que sí, filla? O que digas. Pois menos mal que ainda queda alguén con sentido aquí na Choupana. Viña, imos a convencelos. Ah, non. Nos imos sumarnos á milicia. E ti, Robert? Eu tamén. Ademais, así, fago algo diferente que as miñas amigas. E mamadan en cartos. A escalada ía en aumento. A hora do ataque achegábase. Van esperar o noso ataque frontal. Vanos estar agardando. Pero eu teño outra estrategia. Imos atacar por onde non creen que imos atacar. E ímolo facer o grande. Afirmativo! Que quere dicir que sí? Xa! Teñen que ver do que somos capaces na Choupana. Quen está comigo? Home, Milucho, alegro-me ben que ti non marches. Como que non marcho? Estaba buscando isto. E que pasou? Demasiado ardor. E Milucho foi o peor. Cando se lle mete unha cousa na cabeza non hai quen o pare. Digamos que a cousa, pois, fuiselle un pouco das mans. O mellor foi aquí o tigre. Vai ardor guerreiro trae. Non foi nada. Non foi nada, que foi? Deixeme levar, Kevin, deixeme levar pola erótica épica do momento, xa está. A erótica épica foi cando tirou a torre de alta tensión. Impresionante, pareceume excesivo, Eu seguía a Dona Remedios. As súas palabras convenceronme, tiñas metidas aquí, non podía parar, Kevin, non podía parar, Señor. non podía parar. Oixe, como caeu a torre, Bueno. Pero pa ver, un espectáculo pa ver. Sabes como é o mellor? Que? Cando veo a Garda Civil. Garda Civil, e que lle dixestes? Eu pensei que Dona Remedios ia aceptar as culpas, que para iso están os líderes. Aí equivoqueime. Dona Remedios? Botoulle a culpa a él. Pero a ver, Milucho, pero ti non lle dixeste que fora Aí cousa. decepcionoume un pouco, Dona Remedios, entendes? E vaya multa me meteron, e case acabo no caldeiro, Pois... E así rematou a escalada nun conflito máis entre a Choupana e Lameiro. Eu pensaba que desta vez collíamos algo de sentido. E mira ti agora como rematou todo. Varios meses en luz, e todo por culpa desa rivalidade. Empezaron eles, Kevin. Empezaron eles. A culpa non foi nosa. Ai, teño frío. Ai, por culpa do ataque a Lameiro quedamos sin calefacción. Ben se aguanta, nena. Só estamos a menos 3 graus. Pensa que foi por unha boa causa. Estaba equivocado. Polo visto, a rivalidade vai seguir. Era visto.